moi boas. Pois estamos en Bertamiráns, concello de Ames. Imos participar no campeonato galego de 10K en ruta. Quería baixar de 35 e 50, pero o tempo está imposible. Entón iremos para igual 38, porque muchísimo vento, chovendo. A ver que tal sale. Xa quedan 8 minutos e imos para a saída. Xa pasamos o kilómetro 5 a 3:41. Flash do que quería, pero non hai moito máis. Pois até aquí o que foi o campeonato galego de 10K en ruta. En canto ao meu resultado, acabei de 45 e octavo da categoría, con un tempo de 37 e 28 minutos. O obxectivo eran 35:50, polo que me quedei a 1 minuto 38 segundos de conseguilo, pero non era día de intentalo. Moito vento, chuvia e ademais notei as pernas cansas, supoño que penalizado da anterior carreira, da media maratón de Pontevedra. A última vez que participara neste percorrido fora no 2019 e quedárame a un segundo de mellorar o tempo, polo que é un circuito rápido.
En canto a organización ben, había voluntarios nos cruces, avituallamento intermedio e avituallamento final con auga e froita, servizo de gardarroupas, duchas algo lonxe, pero como fun no coche non o notei, sen problemas para aparcar. De agasallo deronnos esta camiseta técnica, e recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.